Aquel era un día como todos no castro de Troña. O sol xa despuntara e as néboas xa desapareceran. Os castrexos facían os mesmos traballos que calquera outro día. Uns recollían leña, outros traballaban o ouro. Ao castro xa chegaran tamén xentes doutros lugares para facer o habitual troco de produtos. O movemento propio de todos os días repetíase aquela mañanciña. Paseos, berros, conversas. En fin, no castro todo era como sempre. Todo? Non, porque dende a cume do monte alguén alertou da presencia nos arredores dos temibles romanos. O aviso desconcertou aos castrexos e produciu esceas de inquietude e medo. Todos correron a refuxiarse e a buscar as armas para defenderse. Os romanos xa viñan subindo pola ladeira do monte. A primeira chuvia de frechas e lanzas caíu sobre os lexionarios romanos. Axiña empezou a gran batalla.
Castrexos e romanos bátense fortemente no corpo a corpo. A batalla é intensa por veces. Unha desgarradora ferida conduce a Claudius, o lexionario onde a castrexa Ramira. Cando o sol non baixo, veite buscando e veite comigo o meu poblado. Penetran, ampran, lestren, pron. A pesares de non entenderense, Claudius aliviase pensando que pola tardiña voltará a ver a Ramira. Mentras tanto, no val de Mondariz, os romanos disfrutan dun apacible día. As augas das termas, os paseos pola fresca campiña, a asistencia aos espectáculos de circo ou as subastas dos romanos serven de pasatempo a moitos cidadáns romanos e ao propio gobernador.
O circo é a diversión preferida polos romanos. O público apasionase coa loita dos gladiadores. As subastas de escravos tamén son moi disputadas e divertidas. Xa pola tarde, Claudius acode a cita coa bela Ramira. Mentres está a espreita, descobre cal é o segredo da extraordinaria forza dos castrexos nas batallas. Así mesmo, Ramira é doadamente convencida para ir vivir con Claudius ao poboado romano. Este primeiro namoramento constitúe o inicio das futuras relacións entre os dous povos, chegando, co paso do tempo, a acadar unha integración e unha síntese cultural da cal nós somos os últimos herdeiros.